Diana e verás que carencias que teñen. Se que é un todo moi sinxalo, tú vas a un pobo e resulta que teñen falta de auga cando teñen auga, pero que teñen un estanque que está sin reparar e perde auga. Pois vai a mirarlo e a repararlo. Son 5 duros, iso costa 5 duros. Hai outros povos en que a maleza os comen e que os comen. Vamos a visitar os povos e vemos que a maleza os invade. Pero, hombre, non será tan difícil ter unha brigada para que vaya aos povos a limpiar, porque a xente maior non pode. Pois tantos ten, ese é o mínimo que se pode facer. En Viana, como está Viana? A limpeza de Viana. Porque son cousas moi sencillas. Resulta que nos dice a xente, coño, é que non podo levar os nenos ao parque, porque hai cintas que dicen que non se poden utilizar todos os alimentos que ali están. E por qué? Por falta de previsión e de cuidado. Entonces, se os nenos en Viana teñen que estar en algún sitio, e nos parques non poden estar, onde están? Bueno, hai que levarlos ao sitio privado, pagando. Pois, oye, eso son cosas que se poden